Bueno, se estades todos xa. Ben, bo día a todos e a todas. Xa fai máis de 2 anos que Alfonso Rueda obtivo a confianza de todos os galegos e galegas para liderar o goberno autonómico. Quedou claro que a cidadanía quere gobernos estables como o do Partido Popular de Galicia, ao que lle deron a súa confianza porque somos a única formación que pode devolver con feitos, estabilidade e xestión o apoio que recibimos nas urnas. E iso estamos facendo co presidente Alfonso Rueda ao fronte, gobernando para todos os galegos e galegas, con responsabilidade e facendo realidade os compromisos que levábamos no programa electoral. Os galegos queren seriedade, traballo, rigor e tranquilidade e, sobre todo, boa política na que poidan confiar. E iso é o que facemos dende o Partido Popular de Galicia, devolver o seu apoio con feitos e con promesas cumpridas. Vémolo en numerosos eidos. No 2024 anunciáronse compromisos que hoxe parte deles xa son unha realidade en educación, en vivenda, en política social, en sanidade, no rural, en moitos ámbitos que preocupan aos veciños e as veciñas que nos temos a obriga de traballar para tentar mellorar a calidade de vida de todos eles. E todo isto das medidas executadas e as postas en marcha desde que a cidadanía nos otorgou a súa confianza en febreiro de 2024, falaremos o próximo sábado no acto Galicia Goberna. Este sábado, dende o Partido Popular de Galicia, organizamos un acto en Vigo para facer balance dos 2 primeiros anos de goberno nesta legislatura, co presidente Alfonso Rueda ao fronte. Un acto para amosar que somos un partido que cumpre, un partido con palabra e un partido unido. Organizamos unha gran xuntanza na que participarán, ademais do presidente Rueda, os conselleiros e conselleiras que tamén foron candidatos e asumiron o compromiso dun programa electoral con medidas ambiciosas, pero tamén realistas, e que poñen o foco nas persoas. Un acto no que cada conselleiro e conselleira falará do seu traballo nestes 2 anos, dando conta do grao de cumprimento destes compromisos. Será aí cando se vexa que o Partido Popular de Galicia cumpre ca veciñanza e cumpre ca nosa terra. Por algo somos o partido que máis se parece a Galicia. E se falamos de compromisos e de cumprimentos do presidente Alfonso Rueda, podemos poñer numerosos exemplos, dende as medidas no eido educativo, social ou sanitario, ata aquelas que se centran nun dos principais problemas que preocupan hoxe en día a cidadanía, que é o acceso á vivenda. É un dos eixos políticos prioritarios do Executivo galego encabezado polo presidente Rueda. Presentouse ás eleccións de 2024 cun compromiso electoral que era poñer 4.000 vivendas públicas no mercado. E 2 anos despois xa están en marcha. Por tanto, era un obxectivo prudente pero realista. E isto leva a que agora o obxectivo sea duplicar esas 4.000 ata 8.000 e deste xeito seguir impulsando o parque público galego. Cabe salientar tamén que o Goberno galego aprobou a Estratexia do Impulso da Vivenda Protexida, un conxunto de medidas para facilitar a construción de máis vivenda protexida e que máis persoas accedan á mesma. Así, coa Estratexia da Xunta, aumentan os prezos máximos de venda destas vivendas segundo a zona e o réxime, máis contidos en áreas de maior demanda. Tamén se convocará en breve un novo paquete de axudas á construción de ata 42.500 euros por vivenda protexida. A pesar do que di a oposición, o Goberno galego está construindo vivenda. Estánse iniciando proxectos e estáse traballando con responsabilidade e con rigor. Levamos 2 anos de goberno dende as eleccións e a Xunta demostra que quere ir incluso máis alá do comprometido. O compromiso do presidente Rueda co acceso á vivenda é real e tamén o vimos no debate do Estado de Autonomía, onde se puso no centro a clase media. Hai un grupo de familias que nunca poden acceder ás axudas públicas porque ou non teñen unha renda o suficientemente baixa para acceder a elas
ou tampouco teñen unha renda o suficientemente alta para poder acceder a unha vivenda cos precios de mercado actuais. E por iso, esa clase media que queda desamparada de políticas públicas e que son, como xa dixen, o motor que sostén o país, poderá acceder xa á vivenda pública. Modifícase o límite máximo de ingresos, pasando nunha familia, por exemplo, de 3 membros, de 2.250 euros mensuais aos 3.530 euros e, para familias numerosas, dos 2.570 aos 4.154 euros. Aumentan tamén os limiares para a vivenda de protección autonómica, favorecendo a unha parella cun fillo o acceso a unha vivenda en réximen especial. Cun limiar que ascende agora aos 3.971 euros e a unha vivenda en réxime xeral cuns ingresos de ata 4.850. Pois ben, fronte ao compromiso do Goberno galego e o traballo que realizan dende as súas competencias, temos a un Goberno central que non asume a gravidade do asunto e que, ao longo destes 8 anos, só fixo facer da vivenda un artículo de luxo. O único que lograron foi bloquear o plan de vivenda do Partido Popular. Un plan que se presentou no Congreso e que non saiu adiante por mor desa maioría de bloqueo, que non é unha maioría parlamentaria, unha maioría de bloqueo que está a facer que os españois paguen máis e vivan peor. E o Goberno de Pedro Sánchez é o goberno do bloqueo e que bota atrás políticas útiles como son as do Partido Popular. Miren, a iniciativa do Partido Popular está pensada para as familias, para os mozos que queren emanciparse, para os propietarios que precisan seguridade e protección. A legislación intervencionista do Goberno de España disparou o prezo da vivenda a unha marca histórica, máis do 65% para a compra de vivenda nova e máis dun 51% para o aluguer. E iso é o que consegue o Goberno de Pedro Sánchez, eses socialistas que teñen o respaldo do Bloque Nacionalista Galego, demostrando ambas formacións políticas que o último que lles preocupa son as persoas. E, por tanto, deben explicar á xente por que non queren unha lei de vivenda que facilite que haxa máis vivenda no mercado. Mentres, dende o Partido Popular e dende Galicia, seguiremos traballando polo que de verdade importa, que é mellorar a vida da cidadanía, con políticas útiles, como as do presidente Alfonso Rueda e o seu equipo, un equipo que pasa o Ecuador dos 2 anos de goberno cun elevado grado de cumplimento das medidas do programa electoral do ano 2024. E diso daremos conta no acto que faremos en Vigo este sábado. Nada máis, se queren facer algunha pregunta, estou á súa disposición. Teña dúas cuestións en ese acto en Vigo de que van a estar os conselleiros de cara ás eleccións municipais do ano que ven. Quería saber un poquinho o proceso, como van en prazos para presentar candidatos, e se pode dar o caso de que conselleiros pasen a ser candidatos ás municipais. E, por outro lado, no caso de Lugo, quería preguntarlle se ve lóxico ou totalmente razoable que encargarlle a unha exconcelleira socialista esas tarefas de vigilancia programática que vai a desenvolver Reigosa en Lugo. Mire, as candidaturas ás cidades nos plantexamos presentalas en torno ao mes de xuño. E non somos un partido previsible. Somos un partido previsible e, por tanto, aqueles candidatos e candidatas que son portavoces actualmente nas cidades, pois teñen moitas máis posibilidades de ser os candidatos á alcaldía que outras persoas. Coñecen ben o territorio, coñecen ben os problemas dos veciños e veciñas de cada cidade e, por tanto, pois ali onde temos xa feito congresos e se teñen elexido presidentes locais, pois, lóxicamente, están mellor posicionados que ningún. E respecto ao que vostede me pregunta de Lugo, mire, eu creo que se vostede fai bota unha visión aos 313 concellos de Galicia, verá
que maioritariamente en todos os concellos de Galicia hai moitísimos concelleiros e concelleiras de goberno que non cobran un peso por exercer a súa actividade municipal e que, sin embargo, teñen responsabilidades municipais. E, por tanto, o que pasa en Lugo é o normal que pasa en moitísimos concellos de Galicia, que hai concelleiros e concelleiras de goberno, ou que apoian o goberno, ou que están dentro do grupo de goberno, pero que non cobran retribución económica e si fan labores e traballo para mellorar a vida dos cidadáns de cada concello. E en Lugo, pois a prioridade é sacar adiante proxectos que beneficien os lucenses. Ese é o verdadeiro motor do goberno de Lugo de Elena Candia, que fixo un proxecto de case 50 medidas pensadas por e para os lucenses e que, nese marco, pois todos os concelleiros e concelleiras que apoiaron a este novo equipo de goberno, pois teñen a responsabilidade de sacar adiante esas 50 medidas. Entendí que está aí metida nesas tarefas con calzador, a señora Rigosa. Bueno, pois hai quen di moitas cousas, pero a realidade é a que é. Eu entendo que pois a esquerda este frustrada e como non foi capaz de sacar adiante ningún proxecto en Lugo, pois agora traballen na oposición. Están traballando máis na oposición do que traballaron no goberno. Eu creo que o señor Rubén Arroxo foi moi claro outro día cando dixo agora hai que empezar a traballar. Bueno, o Bloque Nacionalista Galego traballa mellor na oposición que no goberno, iso é absolutamente evidente, non? Bueno, pois o señor Rubén Arroxo lle toca agora organizar manifestacións, organizar protestas e todas esas cousas, porque realmente na xestión pois nin estaba nin se lle esperaba. E, por tanto, agora se empeza un novo tempo de oportunidades para Lugo con un novo goberno. Eu entendo pois que, claro, que non lles guste ou que non lles parezca axeitado, porque a súa forma de gobernar, ou mellor dito, de estar no goberno sin gobernar, era outra. Bueno, respecto ao denominado polo Partido Socialista pacto tanatorio, pareceme un concepto absolutamente irrespetuoso coas persoas que faleceron do Grupo Municipal do Partido Socialista. E proba delo é que se alguén do Partido Socialista ten a ben falar cos familiares deses concelleiros e desa concelleira, igual levaban unha sorpresa sobre o que pensan de que estén utilizando aos mortos para xustificar a súa incompetencia política. Sin ir máis lonxe, na inauguración dunha escultura da alcaldesa Paula Alvarellos, o seu marido agradeceu expresamente e diante de todos os lucenses que estaban nesa praza ao Partido Popular en xeral, pero a Elena Candia en particular, a súa elegancia no tratamento da figura da súa muller. Por tanto, creo que os familiares non están en absoluto de acordo con esa deriva do Partido Socialista que intenta buscar culpables fora dun xeito absolutamente, bueno, eu diría que falto de ética e de moral incluso. Respecto ao que me di da escultura de Moncho Reboiras, pois dicirlle que nos condenamos calquer acto vandálico que se produza en Santiago ou en calquer sitio de Galicia, sea a escultura de Moncho Reboiras ou sexa o busto de Manuel Fraga, porque, mire, a vandalización non é unha forma lexítima de debate nin de memoria democrática, senón unha mostra de intolerancia e que empobrece a convivencia. E eu lamento profundamente que, por exemplo, o Bloque Nacionalista Galego non teña tamén condenado a vandalización no seu día do busto de Manuel Fraga, que só teña sensibilidade cando se trata de figuras
que son da súa, vamos a decir, do seu ámbito ideolóxico, como é o caso do señor Moncho Reboiras, por chamarlle algo. Pero, dito isto, eu suscribo palabra por palabra o que dixo o noso portavoz e presidente do Partido Popular de Santiago. E é que esa estatua dividiu a sociedade santiaguesa. E, por tanto, rachou a convivencia, pero arrachou quen puxo unha estatua sin a consideración dos órganos municipais axeitados. Igualmente, coincido con que que o futuro da estatua de Moncho Reboiras non o vai a decidir a pintura vermella, senón as eleccións democráticas que se van a celebrar en maio de 2027. E aí estou segura de que Borja Verea será o alcalde de Santiago, porque todas estas cousas que están facendo os nacionalistas en Santiago, o único que fan é dividir a sociedade e non resolver ningún problema dos graves problemas que ten a cidade de Santiago. Si lles preocupara tanto a limpeza do río Sar, a limpeza das rúas, o arranxo das fochancas, o desbroce da maleza do rural, o arranxo do contrato dos autobuses, os problemas que teñen nos centros socioculturais. E así podería seguir aquí toda a mañán dicindo problemas da cidade de Santiago que lle debería de preocupar a señora Goretti Samartín e ao seu grupiño de concelleiros, digo grupiño porque son 6, e non estar máis preocupados por unha estatua absolutamente ideolóxica e non polos problemas reais dos veciños e das veciñas de Santiago. Moitísimas gracias.